Benvidos ao resumo de novas sobre software libre e tecnoloxía. A Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia abriu a convocatoria de axudas para a realización de proxectos que teñan por obxectivo a realización de actividades de difusión e fomento do uso do software libre e hardware libre en Galicia. Esta convocatoria de carácter bianual, que comprende as anualidades 2025 e 2026, está dotada con 90.000 euros. Poderán acollerse a estas subvencións asociacións galegas de usuarios de software libre que estean formadas por persoas físicas correctamente rexistradas no Rexistro de Asociacións de Galicia e que teñan recollido nos seus estatutos como un dos seus obxectivos principais a difusión ou fomento do software e hardware libre. O prazo de presentación, segundo se recolle nas bases, é de un mes dende o día de publicación no DOGA. A Amtega publicou tamén o Plan de Acción en Software Libre 2025, que recolle diferentes actuacións para promover o emprego e reutilización de software libre nas administracións públicas, impulsar unha oferta de solucións libres e de calidade para o tecido empresarial e incrementar o seu uso e coñecemento entre a cidadanía. O plan desenvolvese en colaboración cos principais axentes do ecosistema de software libre galego, como a Asociación Galega de Empresas de Software Libre ou as Asociacións Galegas de Usuarios de Software Libre. Entre as actividades previstas está a traducción de software libre, a organización de xornadas, cursos e obradoiros, accións para o fomento do software libre en proxectos de cooperación ou a introdución á robótica educativa con software e hardware libre. O Kios Center of Excellence da Universidade de Chipre desenvolveu o Sensor Placement Toolkit, unha ferramenta de software libre deseñada para determinar as localizacións óptimas para a instalación de sensores de contaminantes en sistemas de distribución de auga. O obxectivo é reducir os riscos de contaminación da auga que poderían afectar, por exemplo, á saúde pública e ao medio ambiente. Esta ferramenta está a ser utilizada pola organización do goberno local do distrito de Limasol para xestionar a calidade da auga tanto na cidade como no rural da rexión de Limasol. Continuamos coa publicación dunha serie de entrevistas e infografías que fixemos a varias persoas da comunidade de software libre para coñecer as ferramentas que empregan no seu día a día nas súas tarefas habituais, o impacto que tivo o software libre na súa vida, consellos para empezar neste mundo e a súa relación con proxectos libres. Esta entrevista fixémola a Fernando A. Muñoz, arqueólogo licenciado en Xeografía e Historia na Universidade Complutense de Madrid. LareiraConf debutará o 22 de marzo de 2025 no Paraninfo da Universidade da Coruña, propoñéndose como epicentro da comunidade tecnolóxica galega. Este evento, organizado por Sisarmi Galicia e GEPUL, coa colaboración de Python Coruña e Coruña WTF, reunirá a destacados relatores e participantes do sector IT para explorar temas de actualidade e fomentar conexións para crear comunidade. Na súa primeira edición, LareiraConf reunirá a desenvolvedores, estudantes e profesionais do sector IT nun formato de charlas cun único track. Abordaránse temas como software libre, deseño de videoxogos, DevOps e data, aspectos legais e desenvolvemento profesional.